Eu non tengo un número, que tiña un número con quen falara fora con Isabel, que a chamou cando foi do de Rogelio, e depois que a chamou un par de veces máis, pero que lle empezou a dicir cousas que... a poner cosas en mi boca que yo no puse, entonces, pues cogí y le dije, te vas a la mierda. Entonces, ¿qué hizo? Yo a ella no le dije nada, pero no la volví a llamar. Es lo mismo que me pasó a mí, ¿sabes? Mirei que xa por 2 veces que a chamei non colles o teléfono, está claro que non quere falar contigo. Ademais, eu dinlle o móvil e eu chamei ao móvil, porque me dixo que o fijo que non a chamara porque chamaban esas chamadas para venderche cousas aí. E chamei por 2 veces ao móvil e as 2 veces que colle o fillo o móvil ela non está. Bueno, a ver, pode ser que che quede o móvil atrás. Aparte que si fuera verdad que lle quedara o móvil atrás, e o fillo yo dice, podía haber chamado. Pero da maneira que se puxo, porque botei tempo sin chamada, joder, chámame ti. A reina que hai que chamala a ela. Pois, entón non a volvín a chamar. Toma polo saco. Nada, ahora teño que falar con Margarita, a ver se pa semana. Falo con Margarita, a ver que tal vai. Yo quedamos un domingo ou un sábado. A ver. Ahora xa teño o coche non podo ir hasta ali. Non sabes se o fulano do coche lle deu os papeles a Pepe, non? O fulano do coche non lle deu os papeles do meu coche a Pepe, non? Porque chamou o día, mandoulle un mensaje a Diego de que os papeles xa estaban listos, que podíamos ir a buscarlos cando quixéramos. Pero non, que deu-me a documentación, pero que o papeleo debe ser do traspaso ou algo así, non. É que estaban listos. Entón, dixo Diego, a ver cando podo ir a buscarlos e tal. Claro, estas 2 semanas marchaba ás 2 da tarde e salía ás 10, imposible. E eu para ir tiña que quedar ali polo son da muralla porque polo recovechos aqueles xa non sei se daría o sitio. Como iba con Diego e iba detrás de él, pues iba, pero si no... Entonces... Dixen yo, pero si non hai que firmar o papel ningún, que lles pode dar a Pepe? E depois calquer domingo que vale a neves, xos coño. Dixo ela, pois si, non me había acordado disso, pero non sei se chegou a falar con él, si non. Hoxe marcharon toda a tarde cascadelas para Samir. Menos mal, porque pobriños tamén levan unha falta de casa. Entonces,